Ola a todas e ola a todos e benvidos e benvidas a unha nova entrega de Falamos do Noso a todo risco, capítulo 2. Seguimos a voltas coa figura de Risco e traemos moitísimas novas, moitísima información relacionada coa súa vida, coa súa obra e con todos os actos que teñen que ver coa súa figura. E, sen máis dilación, pois comezamos o programa saudando evidentemente as voces, a voz feminina de Ángeles, que tal? Hola, hola, moi ben. Moi ben. Toño, que tal, Toño? Ben, moi ben. Todo ben. E Xavier, o que vos fala, tamén moi ben. Podemos comezar xa, se vos parece ben, co capítulo da saga do Risco. Segundo capítulo, xa pasamos dese nacemento e estamos na nenez. Sí, no capítulo anterior asistimos ao nacemento de Risco a 1 da mañá do 30 de setembro de 1884 e agora xa temos o neno que anda correndo ali por a casa tendo as súas primeiras experiencias, non? O da 1 da mañá pode conducir a certo equívoco, non? Porque, claro, na partida de nacemento o único que di é que naceu o 30 de setembro a 1 da mañá. Pero 1 da mañá do 29 ao 30 ou do 30 ao 1 de outubro. Esa dúbida permanece, claro, ainda, que, non? Sí. Si fora así, os biógrafos terían que facer algunhas correccións, porque nacería o 1 de outubro, non Correcto. Non o 30 de setembro. Bueno, en calquera caso, fai 140 anos, que isto sí que é a data importante, e por eso, dende a Fundación, se están celebrando unha serie de actos en conmemoración do aniversario, que seguro que ao longo do programa teremos ocasión de chegarnos a eles, non? Faremos referencia, entón. As tías e Risco. Espera. Eu quero que conte o misterio do enterramento de Risco en Allariz, porque debe ter o mesmo misterio ca data de nacemento, non sei, conta. Algo pasou por aí. Se a cousa empezou con misterio, pois tamén acabou con algo de misterio, non? De que neste caso é un pouco máis fácil de explicar, porque alguén cometeu aí un erro. Que a morte de Risco, pois en Allariz produciuse un mes antes da data que se dá como data oficial, non? En Allariz, sigo unha lápida que hai no cemiterio de arriba onde está enterrado Risco, pois morreu en marzo, cando realmente Risco morreu en abril. Entón aquí xa se enterrara como un mes de antelación. Non era crónica dunha morte anunciada, está claro. Non. Error dun día no nacemento, error dun mes de morte. Estaba marcado. Isto explicou no Antonio nun roteiro para profesores cando caía a noite sobre o cemiterio, e este misterio do equívoco da data pareceunos a todos un pouco sobrecolledor, ou a que estábamos sobrecollidos realmente por o momento. Sí. O ambiente, Era casi de noite xa, sí. Ben, e o lugar tamén no cemiterio de arriba mete un pouco de respeto, non? Pois para engadir misterio eu voume poñer a navegar no contiño do Rei Avarento. E este neno que ten un error de data de nacemento é un error na lápida da morte, un error tamén de data. A min, en todo caso, pareceme un neno con moi boa estrela, a pesar de moitas circunstancias que lle son un pouquiño adversas a este neno. E eu quedaríame coa primeira fase do conto de en certa aldea, que non naceu nunha aldea, naceu nunha cidade, Ourense, Rúa da Paz, naceu un neno con moi boa estrela, na Rúa dos Zapateiros. Daquela dos zapateiros. Sí. E bueno, a mí parece un neno con moi boa estrela, a pesar das dificultades que ti, Antonio, nos tes contado que tiña para desenvolver a súa nenez en plena liberdade. Contanos iso, que pasaba con este neno? Sí, di que estaba sobreprotegido, non? Que estaba sobreprotegido. Que prácticamente non o deixaban sair á rúa, el solo, cando saía co pai ou castías, ou a veces ca criada, da que despois tamén algo habrá que dicir. Incluso se lamenta delo, non? Que solo ve pasar aos outros nenos desde o balcón, bueno, que como que non lle cuadra moito. A verdade é que non todos os nenos vivían así.
Blanco Amor nos fai un relato moi distinto, non? Blanco Amor, que pertenecía a outra clase social e vive un ambiente suburbano, non? Pois describe que eles hacían vida na calle, que andaban armando a seiquilla lá e no outro lado, antítese da vida tan reglada e tan planificada do neno Risco, non? Pero bueno, o que sí é certo é que nese ambiente no que il vai medrando, que as súas tías, sobre todo, que eran moi sabidas, esa é a palabra que utilizan os biógrafos, sabidas, pois escoita moitos contos, non? Dentro dun clima católico no que vivía, o ambiente familiar que el vía na casa, na súa contorna, era moi católico, pero ali escoita moitos contos sobre fadas, sobre bruxas, sobre ladróns, sobre animais, e entón seguro que desde neno pois lle foi entrando a curiosidade por todo este tipo de temas, non? Despois os vai a reproducir, xa un pouco maior, en algúns contos antolóxicos que eu sigo no contiño e sigo buceando o Rei Avarento. Do Rei Avarento. Sigo buceando agora nesas raíces educativas no catolicismo de Risco. E o contiño do Rei Avarento pois presenta a un neno con moi boa estrela e dice, pasou el rei por o lugar e preguntou se ocorría algunha nova importante. E contestaronlle que acababa de nacer un neno baixa a influencia dunha boa estrela. A nova encheuno de carraxe e díxolle aos pais do neno, dádeme o voso neno que eu o cuidarei. E levou o seu neno, levou este neno para o palacio, non co ánimo de coidalo, senón co ánimo de aniquilalo, eliminalo. Entonces, o que quero dicir é que Risco colle o sustrato da historia de Moisés. E o rei, que colle ese neno pobre, que Risco era un neno rico, pero non conta un neno pobre, collo e meteo nunha caixiña e boto a río abaixo, para ver se a sorte aniquila a este neno. Igual que lle pasou a Moisés. Moisés recolleu unha filla do faraón, o sea, era un neno pobre que pasa a un sitio rico. Este é un neno pobre que recollen unhos muñeiros. Chega a caixiña á altura dun niño e collen unhos muñeiros que non tiñan fillos e coidano como si tal. Sigo nesta historia e a min dame voltas a cabeza arredor da educación católica de Risco. Claro, seguro que Risco coñecía ese conto, ainda sendo un neno pequeno, na súa casa lle falarían, se ele ainda non sabía ler, porque o que sí sabemos é que empezou a ler moi pronto, incluso antes de ir á escola xa coñecía as letras, pero seguro que estas tradicións bíblicas, estes relatos bíblicos, que los coñecía de escoitar as súas tías, sobre todo. Falaches da criada, ten un protagonismo especial. Sí, as familias desta clase social, estamos falando dunha burguesía alta, de rendas moi altas, e con un nivel intelectual tamén alto, pois era moi frecuente que tiveran criadas que acababan facendo parte da familia, non? Porque pasaban prácticamente toda a súa vida na familia, e sin perder a condición de criadas tamén se as consideraba como parte da familia. E Risco fala moi ben desta criada, da que non só recibía axuda en cuestións básicas de roupa, de alimentación, por certo, unha alimentación que non era nada boa, o día Otero Pedrallo, que solo cuidaban en exceso e que non lle iba nada ben, igual que a roupa que lle puñan o abrigaban en exceso, o rapaz depois estaba sempre sudando e sempre con catarros e con cosas destas, non? Non como Otero, que sai un grande home patriarca, non? Sí. Risco era o contrario, non? E bueno, el vaise formando nese ambiente. Da criada dicía que el fala moi ben, porque non só lle cubría estas necesidades elementales, senón que era unha especie de asistente sentimental, non? Que el lle consultaba temas de certa delicadeza para un neno que non era quen de consultalos cos seus máis achegados, coas tías ou coa nai ou co pai ou coa outra tía. Bueno, en cambio que a criada así cando se refire a ela se refire sempre con moito cariño, non? Deixádeme meter a baza da literatura, porque eu tamén vexo a criada neste contiño. Que dices? Palabra de honor. Eu vexo totalmente, tal como está contando Antonio, totalmente. Pero antes de ver a criada, quería pasar por o episodio dos ladróns, máis que nada para seguir o fío do contiño.
El cando lía contos era un dos temas, ¿no? de ladróns, Gustaballe, pues eso, os animais, os ladróns, os animais, a maxia, mouras e mouros e tal. E tamén lle gustaban o tema dos ladróns. Sí. E resulta que no contiño este do Rei Avarento aparecen uns ladróns. Este neno que foi levado na queixiña por as augas do río cara ao muiño, coidárono aqueles muiñeiros, medrou, e a un bo día apareceu o rei por un muiño e viu aquel neno e xa desconfiou. Este non será o neno que botei río abaixo na caixiña aquela para que desaparecera do mundo. Efectivamente, era o neno. E dixo aos muiñeiros: deixádeme este neno, que quero leválo para a miña corte, que quero seguir educando nel. El levouno, mellor dito, mandouno para a corte, porque el tiña que proseguir o seu viaxe, e escribiu unha cartiña para a raíña e díxolle: elimínese a este portador da carta. Ese era o que puña. E o rapaz colleu aquela cartiña, non a leu, e empezou a camiñar cara á corte do rei, mentras o rei seguía o seu periplo real, a donde tuvera que chegar. E marchou o neno cara á corte. O rei sempre ten periplos importantes que facer. Me gusta hasta mirar onde chega. Sí. E marchou o neno cara... emérita, perdón. Sí, eu quedo no Rei Avarento. Me gusta máis. Este era Avarento. Todos eran avarentos. Non liemos. Sigamos con risco, o Rei Avarento. Nada, que este mociño xa era casi adolescente, marchou co esa cartiña cara á corte para darlle a raíña. El pensaba que iba protegido polo rei. E camiñou e perdeuse no bosque e viu unha casiña alá ao lonxe e foi cara a ela. Ia moi cansado. Entrou na casa e atopouse cunha muller bella e dixolle: neno, aquí non ves ben, marcha, esta é unha casa de ladróns. E o neno, valente, dixo: eu non teño medo, eu só estou cansado e vou dormir. E botouse a dormir sin pedir máis permiso á bella nin a ninguén. Estando dormido, apareceron os ladróns, que era a súa guarida. E a bella tratou de explicarlle que aquel neno era un neno que se perdeu, un neno adolescente xa, que se perdeu e que iba camiño da corte cunha carta e que puxos a descansar, nada máis. E os ladróns, pillos como son todos os ladróns, claro, colleron a carta e lerona. Na carta viron: mátese al portador, en castelán. Coido que estaba, Risco traduciu, mátese al portador. Os ladróns o que fixeron, porque os ladróns non sempre son malos, hai ladróns vos, entonces, máis que nada tamén para facerlle a puñeta ao mellor á corte real, cambiaron o contido da carta e puxéronlle que se case o portador ca princesa, ca filla dos reis. Aí estamos. E o rapaz despertou, e os ladróns non lle fixeron nada, colleu a carta pensando que levaba aquela carta de mates al portador, os ladróns, que se case con la hija, con la princesa, e el marchou ca carta que se case con la princesa. E ela chegou á corte real coa cartiña, e a princesa viu un rapaz aposto, guapo, valente, porque non lle tiña medo a nada. Veredes despois ao longo do conto que este rapaz non lle tiña medo a nada, nin a ninguén. E casou con el, fixeros unhas bodas grandinísimas. Digo grandinísimas porque é máis que grande, unha palabra inventada pero fermosísima. De 2 semanas. Unhas bodas terribles de hermosas e de alegría, de comer ben e tal. De hermosismo. De hermosismo, exactamente, hermosísimas. Fermosísimas. E logo chega o rei, e aquí é onde entra o asunto da criada. Non sei se contar ahora ou despois. Estamos con a criada, pode ir ahora. Ou interrumpimos e falamos máis co señor do Risco. Aí que entrou o asunto dos ladróns, que ele era moi aficionado a contos de ladróns. O da criada xa falaba, entón creo que ben acaído. Ben acaído, sí, porque estando na corte xa casado coa princesa, moi feliz el tamén, porque claro, ele sentíase agasallado, el pensaba que aquela carta escribir ao rei que se case con la princesa. E chegou o rei e viu, pensando que este rapaz estaba xa eliminado do mundo mundial, vino ali todo feliz coa princesa e dixo: che. E que dice: aquí non podes seguir vivindo coa princesa. Mira, isto dice: isto non pode ser así, vaite. Dice o rei, cando ve que a princesa todo feliz: vaite, traerásme 3 cabelos do demo e despois poderás vivir coa princesa. Isto dixo o rei, claro, pensando que este rapaz non podía traer os 3 cabelos do demo. Entonces, ao mandarlle isto el rei,
coidaba que o rapaz non volvería máis. E dixo o rapaz: eu non teño medo de ninguén, atoparei os 3 cabelos do demo. E marchou por os 3 cabelos do demo. É valento o rapaz. E marchando por os 3 cabelos do demo, aquí ven a Maxia, que tamén a Risco lle gustaban os contiños de Maxia, pasa por unha cidade na que hai unha fonte que daba viño, pero de repente deixou de dar viño. Entonces o dono da cidade, o vixiante da cidade, dixo yo a este rapaz forasteiro: ti saberías por que esta fonte non dá viño? E dixo o rapaz: non sei, vou por 3 pelos do demo, á volta xo direi. Pasou desa vila a outra vila, e nesa outra vila había unha mazaira que daba mazáns de ouro. Ya tamén o alcaide da vila dixo yo: ti viaxeiro, ti non saberás por que esta mazaira que daba mazás de ouro deixou de dalas. E dice: non o sei, vou por os 3 pelos do demo, á volta xo direi. E chega, e aquí sí que ven literatura xa greco-latina. Moitas referencias, porque chega un río, ten que cruzar un río, e ali hai un bateleiro no río. E o bateleiro estaba horrido de batelear, dalle que te pega, pum, pum, pum. E dicelle o mozo, dicelle o bateleiro ao mozo: mira, estou canso, paso todo outro lado, pero estou moi canso de darlle ao remo. Que podería facer para deixar este traballo? O mozo dicelle: non sei, vou polos 3 pelos do demo e a volta xo direi. E aí que é onde ven a criada, porque pasa o río, entra no pazo do demo, e no pazo do demo, e queda aquí o contiño, no pazo do demo recibe unha muller que o recibe moi ben, que se prenda un pouco deste mozo, que o trata moi ben, e lle di: tía, que ves? E dille: buscar 3 pelos do demo. A criada do demo, claro, pero podría ser a criada de Risco tranquilamente. Dille: tú pides moito, neno, pides moitísimo, 3 pelos do demo, xa veremos. O que fixo foi transformalo nunha formiguiña. Este Maxia tamén lle gustaban a Risco os contos de Maxia. Transformouno nunha formiguiña e puxo nos rizos que traía rizos, porque era así unha saia rizada con pelo. A criada do demo era unha saia rizada, meteu ali a formiguiña, que era este neno, á espera do demo. E se queredes logo metemos o seguinte, o anaquiño seguinte, noutra cousiña da vida de Risco. Bueno, a min esta semella a criada de Risco. Ademais xa levamos varias cousas relacionadas con Risco, non? Sí. No asunto este, desde a Maxia e isto, que ele lle gustaba moito, e despois os mitos, neste caso, bueno, o doble mito, non? Porque primeiro foi o de Moisés, e despois o de Caronte e a Lagoa Estigia, non? Sí, referencias un trasvase claro desta referencia mítica. E de distintos contos populares tamén. Eso daba para un análisis. Sí, pero estamos na escolarización agora. No, temos que ir ao demo. Non me deixedes entretar o tema do demo. O demo, claro. Bueno, era o seguinte que iba a citar, claro. O demo. O do demo. É que non me vou da casa sin falar do demo de Risco. Non do demo de Risco, é dicir, de Risco a súa relación co demo e a cultura esta religiosa e os contos e todo o demais. Risco foi o primeiro, e hasta ahora eu creo que único, eu polo menos non coñezo, que escribiu unha biografía do demo. Satanás, historia del diablo. Que, por tanto, vamos a traducir ao galego. Sí? Perfecto. E entón non falamos da escolarización. Entonces falamos do anaquiño do conto que sigue co demo, que aquí ainda se ve moi ben o asunto da criada. Parece vos? Sí. Por suposto. Nada, pois que transformou o muchacho este en formiguiña, estaba ali entre os fíos e os rizos da saia desta criada do demo, e chegou o demo. A min este demo gústame moito, non sei por qué, pero pareceme un demo diferente. Se tuvera Risco diante, preguntarelle por que deseñou este demo distinto, porque eu imagino outro demo de outra maneira. Chegou o demo, ceou, hai que dizo conto, asiña que ceou, o demo puxo a testa no colo da vella e mandou que lle catase as pulgas. Eu nunca na vida pude imaginar un demo deitado no colo da vella, que sería a criada do demo, e que diga: cátame as pulgas da cabeza, porque puxo a testa no colo da criada. Eu non imagino isto. Os piollos sí, pero as pulgas... Pulgas na cabeza, o sea, non nos pelos da cabeza, non noutros pelos, como se acostuma a decir por aí. Entonces, e non tardou en adormecer. Adormecendo o demo, a vella
estaba catando na cabeciña do demo e arrincáballe de cada vez un pelo. E o demo despertaba, ui, pero que me faz? E dice, nada, decía a vella, arrincaich un pelo. Pero como faz iso, muller? Estaba soñando. E que soñabas? E aí que vais resolvendo a máis os enigmas da fonte, da mazaira e do bateleiro. Nada, soñaba que había unha fonte tal, que daba viño e agora non dá. E dice, son uns tontos. Si miraran ali debaixo dunha pedra, hai un sapo. Si matan o sapo, a fonte volve a dar viño. Entonces a formiguiña que estaba aquí, que era o rapaz, escoitaba as solucións do demo. O demo seguiu dormindo e a vella seguiu catando e as pulgas, tin, talle que te pego coas pulgas, chin, outro peliño para fora. Pero que faz, muller, pero que faz? Esta confianza, porque mirade, dille, que faz? Eu que lle dicei que non conto, o demo a criada así, esta confianza, eu imaginaba de outra maneira, pero o Risco había que preguntarlle por que esta confianza. Arranqueiche outro pelo sin querer, pero que estabas pensando? Estaba soñando. Pero que estabas soñando, muller, que estabas soñando? Nada, que había unha mazaira que daba mazás de ouro e non as dá. Ai, se eses da vila son tontísimos, dille que maten a un rato que estálle mordendo as raíces da mazaira e solucionado o conto. Seguiu, falta un pelo por arrincar, seguiu catando na cabeciña do demo, entón chum, outro pelo fora. Pero que faz, muller, que xa é a terceira vez que xa me estás amolando, dillo demo, amolando. E dice, nada, que arrinqueche outro pelo sin querer, é que estaba soñando. Pero que soñas? Pero ti que soñas? Nada, é que hai un bateleiro aí que pasa dun lado para outro, a xente está aburridísimo de ser bateleiro. Que terá que facer? Ese outro tonto como os alcaides da vila. Que veña primeiro, que lle meto o remo na mao e xa queda de por vida outro remeiro. Lóxica pura, por favor. Lóxica pura. E non vedes a Risco acariñado no colo desa criada, dicíndolle cousas, como decías, Antonio, cousiñas sobre incluso amorosos, non? Sí, sobre a vida amorosa e demais. Sí. É que eu nesta naquiño de conto, a criada do demo para min é a criada de Risco. E nin co demo fora o mesmo Risco, porque este demo para min non é demo. Eu imagino-me así con uns cornos terribles e menos agarimoso, porque deitase no colo da criada. E aparecen tamén os animais, o rato e o sapo, que é tamén unha constante nos contos de Risco, non? Bueno, é unha visión, é unha tontería, pero estou metida no demasiado conto. Estou vendo a vida de Risco aquí nestas liñas. Claro, temos moitos elementos risquiáns claramente introducidos no conto, non? O Caronte este tamén. Sí. E a lagoa Astixia, e o esquecemento, e o Pinocchio que saía aí, Pinocchio, os ladróns, moitas cousas. Os animais, comentei no capítulo anterior, que a Risco lle gustaba moito, incluso falei da Casa das Feras ou algo parecido, Casa das Feras que existía en Ourense, que debía ser unha especie de zoolóxico do que anduven a procura de algunha información, pero ainda non encontrei, pero prometo que seguirei nesa procura a ver onde estaba. A mí non sei por que a relaciono co Posío, non? Co Xardín do Posío. Eu sei que aí houve animais, pero como veríades vos tamén, pavos reais e cousas, e a mellor é por eso, non? Non teño ningunha outra referencia, pero en algún lado ha de aparecer. E el comentaba tamén que cando iba a Trasalba, que iba con certa frecuencia a xugar co seu amigo Otero, que era 4 anos máis novo que el, pero que parece ser que iba con frecuencia, viña moi contento porque ali había moitos animais, aquela era unha casa de labranza, unha casa grande, e que pasaba moi ben ali cos animais, paseando por ali, bueno, entón é un elemento máis este das feras e da natureza, claro. A min interésame moitiño porque non teño nin idea de esa existencia dun parque zoolóxico en Ourense. E si me interesaría coñecer tanto como este demo creado por Risco. Interesan os animais tamén, que pudo ver Risco na súa nenez. Manteño a miña promesa de que seguirei... Agarramos-te para a palabra. Seguirei investigando e preguntando a xente que sabe da historia de Ourense, que o mellor pois ten algunha referencia, non? Entramos na escolarización ou queredes meter máis animais? Non tache se queres, profe, entramos na escolarización. Queremos que empezar. Sí. Entón estamos agora na súa condición de párvulo, non? E o curioso é que na mesma Rúa da Paz onde o matriculan ou onde
está quero dicir, nesa escola de nenas, ademais, non? Sí, aí é onde empeza a ir a escola. Eu supoño que por ser usted quen es, non? Claro, Porque era unha escola de párvulos, de párvulos, claro, palabra latina, non? De pequenos. Parvo, etimolóxicamente pequeno. Sí. Despois ten outro significado, pequeno intelectualmente, pero en principio é pequeno. E ele entra na escola esa de nenas. Eu supoño que por ser fillo da familia que era, porque senón os nenos normalmente non ían a esas escolas, non? Das señoritas Hermida, que estaban na Rúa dos Zapateiros daquela, despois se mudará o nome, polo da actual de Rúa da Paz, que creo que xa falamos disto, o motivo destas historias, non? Sí. A Primeira Guerra Carlista e estas historias. Un abrazo famoso. Bueno, despois empezará o ensino primario entre 6 e 9 anos, que era daquela. Asiste a outro colexio, un colexio privado de San Luis Gonzaga, o que normalmente só acudían os fillas, inda que menos, das familias máis acomodadas, non? Aí había que pagar, entón, pois, bueno, había xa unha selección por motivos económicos, non? E aí vai estar entre os 6 e os 9 anos. E a partir de aí, porque, ainda que coa lei Moyano é a primeira lei de educación de 1857, este ensino teóricamente era obrigatorio, pero na práctica, pois moi pouca xente asistía a esas clases, a non ser esta xente das clases medio altas. O resto, pois aí xa deixaba a escolarización, como moito xa aprenderan a ler, a escribir e a facer unhas contiñas, e acabouse a maior parte da xente acabouse a escolarización, non? A esa altura dos 9 anos. Os 10 anos, que cando empezaba o bacharelato, do que ora falaremos tamén, pois aí xa eran moi poucos e só nenos. As nenas, de momento, aí xa quedaban fora do asunto, non? O que sí me chamou a atención é que utilizaban como principais ferramentas, textos, diríamos hoxe, o Cristos e o Catón. Eu acordome do Catón, non sei se vos acordades do Catón, non? Eu non. Eu sí me acordo do Catón. Era así un libriño, parecía máis un folleto de poucas páxinas, con preguntas así moi concretas. Bueno, e o Cristo, este sí que non sei dil, aparece citado, pero non sei. Risco non lle gustou esta escolarización do San Luis Gonzaga. Dicía que tiña un carácter moi memorístico, non? Que había que aprender todo de memoria, non fala das reglas, estes outros métodos tan habituais na época, tan coercitivos, non? Pero el non lle gustaba, que era todo moi memorístico e dil que moi irreal, non? Que o mundo que se vivía ali no interior desa escola, que tiña moi pouco que ver co mundo real, non? Os exemplos que utilizaban, os materiais e todo isto, que non é o que despois vían nas rúas e nas súas contornas e tal. Pois era un avanzado xa a súa época. Sí, e o seguirá sendo, como veremos agora o ir falando, porque témolo xa con 9 anos, e aos 9 anos, pois, había que ir ao instituto, había que empezar o ensino secundario, que para os fillos destas familias pois era casi que obrigatorio, non? E así foi. En setembro do 94 aproba dito vale a redundancia, de ingreso. Había que facer unha proba de ingreso para empezar o bacharelato. El empezo vai estar desde o 94 ao 99, é dicir, 5 anos, que era o que daquela duraba o bacharelato. Bueno, estivo no Otero Pedrallo? Non, inicialmente non. Inicialmente estuvo nun instituto de segunda ensinanza
que por certo dirixía Marcelo Macías. Aí esta prova de ingreso inicialmente non se atopa moi ben. Di que os compañeiros que falaban moi alto, ele debía estar acostumado a que na súa contorna no medio, o silencio, non? Sí. A que a xente falara en un tono moderado, e ali di que non, que falaban nun tono moi alto. A min eso chámame moita atención, que un neno sinte incomodidade por o barullo das aulas, chámame unha atención. Pois iso formaba parte do seu bagaxe educativo, non? Eso seguro que ven da familia, na que seguramente se falaba en un ton moderado, e por eso estas cousas non lle encaixaban moi ben. Tampouco lle gustaba o edificio este edificio estaba na rúa de Lamas Carvajal, en Ourense, na rúa do Liceo, non? Sí. Non sei moi ben a que altura, si hacia o Concello ou hacia o outro lado, non sei, andei mirando e non atopei referencia, pero non lle gustaba o edificio, non. Aí está só 2 anos, dos 5 só 2 anos, porque en terceiro xa se inaugura o novo instituto, o do Xardín do Posío, o que agora chamamos Otero Pedrallo, pero Otero Pedrallo ainda tardará moito tempo, primeiro en asistir como alumno, e despois chegará a ser profesor e director do instituto, que por eso ahora leva o seu nome, non? Bueno, este instituto inaugurouse no 96, en 1896, daquela era moito máis que un instituto, porque a máis do instituto albergaba a escola normal de magisterio, a biblioteca. Non sei se lembrades que no Porco de Pé, ao final, arde a biblioteca. Fixeches spoiler. Sabes que acabas de facer un spoiler. Grave. Ai, la vida. Sí, pues, señora. Arde a biblioteca no Otero Pedrallo, que era onde estaba, daquela instituto de segunda ensinanza, ¿no? Pois eso estaba tamén aí. Estaba tamén a Escola de Artes e Oficios. Aglutinaba, non? Sí, no mismo edificio había estas institucións, un instituto de secundaria, a biblioteca e a Escola de Artes e Oficios, non? Mira, Antonio, sabes se este edificio do Otero Pedrallo lle gustaba, porque o de Lamas Carvajal non lle gustaba, pero este non sabemos. Tampouco lle gustaba demasiado, porque di que as clases e os corredores que eran demasiado amplios, que se perdían ali, que... É que é curioso, porque eu cando lín este plan pedagóxico para a galeguización das escolas de Vicente Risco, chamoume moita atención isto que lín, que di el, que ten que ser, claro, reflexo desta primeira experiencia que tuve en contacto coas aulas e con os estudos regularizados. Dice, a beleza do edificio escolar ten unha fonda importancia educativa. Compra atender máis a beleza que a ostentación. A escola non precisa ser grandiosa. E se o é, por iso pode perder toda a beleza. A escola non precisa un pazo, pero a casa da escola non debe desentoar coa paisaxe, senón que se debe incorporar a ela como un elemento máis de beleza. E que hai unha serie de cousas que eu vexo acá que me fascinan e me gustan, me parecen modernas. A escola non deben desamais sacar os nenos do seu medio natural. Claro, entón isto evidentemente non encaixaba co modelo referencial que podía ter en Risco, non? Eu supoño que se podería xustificar porque non era unha escola ao uso de unha vila pequena ou de senón que era claro, o paraninfo do Otero Pedrallo, pois unha cousa as aulas, os corredores, as escaleiras e todo. Eso non cadra con ese modelo. Eu creo que a justificación podría ser pois eso, que era un multiusos, non? Non só era escola, que era de ensino secundario, senón pois isto outro, de escola normal para a formación de profesores, ali albergábase tamén a biblioteca, máis a
a outra función que era Escola de Artes e Oficios. A Escola de Artes e Oficios. Se entende que por un lado iban os bachareles, os que iban para ser bachareles, e por outro lado iban o que hoxe chamaríamos a formación profesional, o de artes e oficios, ¿no? Eu me imagino así, e supoño que así debía ser. Pero claro, evidentemente está moi lonxe do modelo que comenta Risco. Ou tamén se pode explicar, non sei, porque este plan pedagóxico foi feito para o mundo rural, non? Sí, para a galeguización... Fundamentalmente para o mundo rural. Entón, seguramente Risco se deu conta de que os edificios escolares, incluso na propia cidade, non estaban adaptados, ao mellor, a todos os nenos da cidade, e eran suntuosos en exceso, moitos deles, ou irregulares para a función dun adolescente, e cando el fai este plan pedagóxico pensando no rural, insiste moito neso, de que os nenos non se lle saque do seu medio natural, que a escola debe ser cousa familiar para os rapaces, que non choque cas súas costumes, unha casa imitando as casas onde viven. Claro. Bueno, son afirmacións similares que ten neste plan pedagóxico que a mí me gustan moito, e que a escola este conectada cas actividades que se fan normalmente, non? Nos casos de nenos que se moven en un medio rural, pois que teñan tamén contacto con ese medio rural, incluso que a escola faga actividades dese tipo, claro. Pero é moi interesante para min pensar que un adolescente vive escolarizas en 2 edificios que non lle gustan, tanto este de Lamas Carvajal como o Otero Pedrallo, e logo xa de home feito a dereito escriba un plan pedagóxico e insista no que o edificio ten que ser idóneo para os nenos. A min chama moita atención. A vida dun escritor traspasa logo as follas da súa escritura, inevitablemente. O plan pedagóxico foi un encargo que lle fixeron a Risco despois da Asamblea de Vigo. Lle pediron que fixera un plan, porque daquela xa estaban decatándose de que había unha merma moi considerable do uso do galego, e que nas escolas tamén se estaba perdendo moito o uso do galego, e por eso o Risco redactou isto, non? Que despois se publicaría en Nós, por certo. Bueno, pero foi un encargo das Irmandades da Fala, da Asamblea de Vigo. Pero non cabe a menor duda de que a experiencia vital pasa a estar follas despois. Tamén non deixa de ter certo aquel, non vou utilizar outra expresión, que isto o edite a actual Consellería. Isto está reeditado pola Fundación Vicente Risco, non? Está reeditado, financiado pola Consellería, que supoño que antes de editalo leerían o contido. Quero entender que sí, porque as referencias que se fan tanto ao edificio, como estabas dicindo, Ángeles, como os métodos de ensino, que é unha cuestión, volvemos a falar do vanguardismo de Risco, era un adiantado a súa época. O uso do galego. Porque galeguización quere dicir todo eso, galeguización do edificio, que este acorde co entorno, galeguización tamén dos contidos, galeguización do medio de entenderse, que era a lingua. Risco nesto non é radical. El di que en según que contextos hai que tratar de compaxinar as dúas linguas. E el non rexeita que se fale castelán en determinadas circunstancias pero que non se pode abandonar o galego, e que os mestres preferentemente deben utilizar o galego, eso sí que o di, non? Entón xa son ideas, e agora vou tirar un pouco tamén que veñen do 18 con os ilustrados, como por exemplo co Martín Sarmiento. Se falaban disto. Decía claramente, non? E Padre Feijó tamén facía unha referencia. Sí, pero sobre todo Sarmiento. Sarmiento clarísimamente. Disto, claro. Pero fixade ben como a vanguarda de Risco nace na súa infancia e na súa adolescencia. E, por exemplo, non lle gustaban as clases memorísticas que daban os profesores, non? Non lle gustaban nada. Critica continuamente. Entonces, el neste plan pedagóxico propón excursión en lugar de clases memorísticas, por eso di moi ben Antonio vai dicir aquel, é dicir, leron as autoridades este plan pedagóxico que acaban de publicar, porque propoñen excursións e paseos, propón Risco neste plan pedagóxico, festas e merendas escolares,
naquela época. Xa. O sea, non estamos falando do século XXI, estamos en que época estuvo aí nestas facendo bacharelato? Pois está desde os 9 anos hasta os 16. Principios do século XX, non? Sí, no 90, finais do 19, principios do 20. E Risco, cando escribe isto que será sobre os anos 20, excursións, paseos, merendas e festas escolares, xogos e deportes, canto, traballos manual, traballos no xardín, experiencias de física. É alucinante. Se as autoridades leen isto no século XXI, porque non lo poñen en práctica. De todas formas, esa é a cuestión. De todas formas, il non solo teoriza, sino que despois o pon en práctica. El, claro, incluso, claro, dentro de cando está xa dentro de nós, a sección pedagóxica, non? Sí, il leva a sección, sí, pero il fai moito fincapé nas eiras, non? Que eles lle chamaban, en salir aos lugares como método de investigación, non? Sí, claro. Salir fora, traballo in situ, multidisciplinar entre xentes de distintas especialidades, e ademais yo inculca aos seus compañeiros, non? Sí, sí. O que decimos, un vanguardista. Sí ou non? Sí. Oxe, se queredes, pero eu creo que non é non é momento de falar de como está a educación, por lo menos a nivel de galización e demais. Oxe vai risco, evidentemente. Bueno, seguimos entón co bacharelato. O bacharelato, ben. Pois de que máis podemos falar? Podemos dicir que era moi bo estudante, eso sí. Era bo estudante, sí. Si sacou a maior parte non, pero unha boa parte das notas que sacou de sobresaliente, pero tamén sacou algúns non aprobados non, algún bien, bueno, sí. Bueno. El dicía que sacar un simple aprobado que non estaba ben, non? Que había que aguantar despois cousas na familia, que puñan mala cara e trataban a uno de usted, que era o que máis lle molestaba a Risco, que o trataban de usted. Social e Sí, familiar. eso quere dicir que a cousa aí non iba moi ben e que, bueno, a cousa non iba ben. Sacaba sobresalientes, pois, lóxicamente, naquelas materias nas que despois acabou centrando a súa actividade investigadora, non? Na historia, na xeografía, na literatura, en francés tamén. Por certo, outro día citei a un profesor de francés que era un tal de Vial, Alfred de Vial, que era nativo, diríamos hoxe, como lle chamamos a este tipo de profesores, non? Que, ao parecer, é dos poucos que Risco salva da queima, non? De profesores que utilizaba unha metodoloxía moi activa, que facía moitas actividades extraescolares, incluso no liceo organizaba actividades e tal, e Risco aí o salva non? Que maravilla. Sí. Se nos imos xa a cuestión, digamos, máis afectiva. Sí, claro, porque estamos falando dun adolescente. Por iso. que o ten complicado, non? Porque xa dixemos antes que non había nenas, non había rapazas no instituto. De feito non as haberá ata principios xa do século XX, que o que despois foi un instituto feminino, cando o Blanco Amor era o masculino, o Blanco Amor que foi durante un tempo o meu instituto, o outro era o feminino, non? Pero curiosamente a este, que foi o primeiro instituto, pois só iban nenos. E hasta principios do 20 non aparecen nenas. Entón, Risco fala disto, bueno, di que as rapazas pois había que buscalas a saída das misas ou das novenas, que non... Curiosamente chamou a atención que fala tamén da filla do dono dunha librería que había na Praza Maior, un tal Martino, que ao parecer debía ser unha rapaza de moi bo ver,
e que eles iban de vez en cuando ali non para comprar ningún libro ni nada, sino para ver a rapaza esta e tal. E di que desta forma se iban organizando algúns paseos, a Rúa Central de Ourense, ou se seguimos chamando a Rúa do Paseo, non? Sí. E que iban acompañando as mozas hasta casa cando podían, que era así o máximo que podían facer, non? E bueno, o certo é que con 16 anos pois xa o temos graduado, xa é un bacharel, e a partir de aquí seguiremos noutro capítulo, porque aos 16 anos vai empezar xa curiosamente os estudios de Dereito, non? Os estudios de Dereito na universidade. Bueno, na universidade non, porque ao principio, bueno, xa desto xa falaremos, pero os 16 anos, digamos que era a idade para comenzarnos. Sí. O normal é que a xente acceda á universidade aos 18 anos, sí, claro. Pero daquela era aos 16, co cual obviamente se graduaban despois moito antes tamén, non? Bueno, pues deixamos esta segunda etapa. Sí, deixamos o adolescente. Eu quería dicir, pode ser, non sei por favor, como se pode ser? Ten que ser. Sí, nada, eu quería mergullarme un pouquiño nos contos, neste detalle de que se conformaban con mirar. Amaban mirando, non? Sí. Digamos, de algún xeito, a salida do rosario, da misa. Pois hai unha especie de platonismo, non? Así... Sí, pero ten que ser fantástico tamén. Claro. Pareceme extraordinario. Sí. Bueno, non entremos en Viva cosas Platón, amorosas. pillas ideas. Eu simplemente quero entrar nun contiño sin contalo, simplemente decir que existe un contiño de Risco que se chama Meixelas de Rosa, que fala xustamente do que acabades de decir. E leo solamente unha frase que dice: unha historia de amor sen verbas, unha romanza sen palabras, solo mirar. E o contiño vai diso, vai de unha pandilla, dentro desa pandilla os protagonistas están namorados, pasan unha tarde xuntos nunha merenda, camiñan cara a casa dun deles, esperan as tías, como son as tías de Risco, non sei. Seguro que son. Seguro que son, a criada outra vez, a criada do demo. E van ali e confórmanse, sí, charlotean pero dicindo tonterías, pero o que é charlotear de cousas serias de amor, non, confórmanse con mirar. E ao final os dous protagonistas están sentados, o máximo que poden conseguir nesta historia de amor dunha tarde, estar sentados debaixo dunha figueira, o grupo de amigos un pouquiño máis alá, eles aquí poden falar, bueno, pero poden nos escoitar, pero non falan, limítanse a respirar o aire que pasa entre eles xuntiños na figueira, pero sin arrimarse, contemplándose nada máis. Meixelas de Rosa, titula o contiño. E non dixemos o final do outro conto. Ibache preguntar, porque eu quedo intrigado de como rematou o Rei Avarento. Pero podemos deixalo para que lea a xente, que lean este 3 contos de crianzas. Sin dar ninguna pista. Bueno, está ben. Sin dar ninguna pista, que vexan como rematou. Levou aquel mozo os 3 pelos do demo, pelos da cabeza, non de outro sitio. Amigo. Levou os 3 pelos da cabeza ao palacio do rei, seguiu ca princesa, que lle pasou ao rei? Non me digades que isto non é como unha... Remataría o rei de Bateleiro, ao millor. Se cadra así. Porque o rei era avarento, e direivos que cando o rapaz marchou cos 3 pelos do demo cara ao palacio do rei, metéronlle o bateleiro e os alcaides das dúas cidades, como lle resolveu o misterio, metéronlle pepitas de ouro, onciñas de ouro, nas alforxas de un cabalo que lle regalaron, e nas alforxas de outro cabalo que lle regalou outro, metéronlle barras de plata. E o rei era un rei avarento. Que faría este rei cando chegou este rapaz á corte? Eu creo que igual que a outra cuestión que deixaba antes pendiente no programa 27. 3 contos para quen ainda non lera os 3 contos, 3 contos de crianza. O final. Vicente Risco. Está editado, por certo, por Aira das Letras. Vale. Ademais é unha edición recente, creo que do ano 21, me parece. Yo das Meixelas Meixelas de Rosa, tan bonito, con todo de amor, que solo se miran. Quen editou eso? Pois mira aí. Mira por aí. Non vexo eu que a miñas gafas, non? Decímolo no próximo programa tamén, que vayan lendo 3 contos para crianzas. Bueno, pois xa tedes a recomendación. Para todos os públicos, non só para crianzas. Sí, claro. É que un profesor non pode deixar de ter isto nas aulas. Claro. Ben. Un pecado mortal. Ben, de acordo. Hai que dicir tamén que a edición está moi cuidada e as ilustracións son extraordinarias.
lindísimas, Sí. lindísimas. Fácil de ler, letra grande, Sí, o sea, sí. para as aulas recomendable. E cunhas ilustracións E para a estupendas. familia, cando lle len os contiños antes de ir dormir, 3 contos de Risco. Que vayan un detrás do outro, vale? Xa era o que lle facían a Risco e así empezou a escribir tan cedo, e le tamén. Ya cheirar o demo como cheirou, porque fixe un demo precioso, Sí. encántame. sen xofre, nin lume, nin lapas. Perfecto. Aí foi aprendendo da súa vida e despois escribiu a biografía. Sí. Pois volvemos nun instante. Despois de todo este percorrido literario biográfico, toca a sección de as músicas de Risco. Claramente a relación entre Risco e a palabra música é permanente, presente. O pasado 7 de setembro, sábado, ás 8, un saxofonista de Lugo, Xurxo Morales, amplamente recoñecido, amplamente premiado e amplamente galardoado, actuou nun concerto con pezas de distintos compositores como Bach, como Schumann, como Paul Creston e outros máis, acompañado dun nome que xa é Do Brais. Sí, de Brais González, que é o coordinador un pouco deste ciclo, non? O acto inscríbese nun ciclo que ten a fundación xa de anos atrás,
que ora lle chamamos neoartistiñas, que é de música clásica a raíz do momento en que descubrimos que o piano que había na casa, que foi herdado, era da familia, non? Pois que era un piano que pagaba a pena rehabilitar, así nos lo dixo unha profesora que estivo ali do Conservatorio de Oporto, que pagaba a pena, rehabilitouse. Entón agora hai un ciclo que vimos chamando últimamente neoartistiñas, para crear así un espazo no que xente nova poda empezar a darse a coñecer, en este caso, pois, eso foi a Xurxo Morales de Rábade, Lugo, de apenas 20 anos, pero espectacular. Ou seja, que de neoartistiña venlle a caído. Sí. De feito, ahora está facéndose a cursos superiores, moi superiores, en París. Neste momento se está xa en París, no Conservatorio de París, e con un nivel que a mí me pareceu extraordinario. Iso que quería preguntarte como asistente. Extraordinario, porque ademais tocou cousas moi variadas, que citaches algúns autores, algúns clásicos ben coñecidos, outros non tanto, pero algún deles iba explicando cada peza que interpretaba. Algún deles nos dixo que era unha peza pouco coñecida, porque casi diríamos noutro contexto que era de circo, non? Unha peza de circo, que só as interpretan para concursos ou cousas así, con unha gran dificultade técnica. En algún momento o saxofón chegou a soar casi como un instrumento de percusión. A mí me parecía unha cousa increíble, non? E despois o contido, pois, de todo, desde os clásicos hasta cousas de jazz, de bossa, moi variado. Bach, pois, evidentemente ben coñecido, Schumann tamén, unha peza de Brais González. Brais González é o coordinador deste ciclo, pianista, un extraordinario pianista, que está sacando uso o piano. Ele acompaña en todos os concertos, e piano máis un instrumento, a veces unha voz tamén. Neste caso foi o saxofón. Nos dous concertos que quedan deste ano 24, un en outubro e outro en decembro, vai ser de violín con piano. Sempre o piano. É a cousa máis fermosa que escoitar estes concertos no sitio propio, co piano da casa de Risco, co piano de Mari Carmen Fernández, que era súa muller, claro, a dona da casa, claro. En Allariz este privilexio, vamos. O que estábamos comentando, non sei se procede, pero é a pena de que o aforo se xa limitado por as condicións que ten, claro. Claro, é que o piano na casa hai algún espacio máis grande, se podría utilizar a parte baixa onde se fan as exposicións e tal, aí poden entrar 50, 60 persoas, pero claro, o piano non se pode baixar desde arriba, sería algo complicado, non? Entón ten un aforo como máximo de 35 persoas, pero afortunadamente sempre está cheo, non? Nestes concertos que temos últimamente sempre está cheo. E desta ocasión, pois, gravamos esas pezas, e ben seguro que algunhas delas poderemos ir escoitando. Eu creo que a grabación que vai soar agora será testemunha disto que estás dicindo, e máis a túa recensión magnífica de presenza.
Ben, pois isto foi todo por hoxe. Agardamos que enchera a as ansias de saber, de Risco, a ansia pola literatura de Risco, a música de Risco. E só nos queda emprazarnos ou adiar a noso encontro ao próximo programa, que será o terceiro. Ángeles, un placer enorme. Grazas. Fixeches noso conto atractivo. Quedou final. Bueno, quedou final. Tamén queda a recomendación de que a lectura é a nosa amiga. Os libros son os nosos amigos. Moitas grazas por estares aquí. A vos. Toño, que dicir, pois seguindo... Un placer. Seguimos aprendendo de Risco. Un saúdo a todos e esperámosvos para a terceira entrega. Adeus.